A religión é un sistema de crenzas e, polo tanto, non ten ningún tipo de sustento. A ciencia explica todos os procesos en base a unha sucesión mecánica. E a religión aí non pode entrar. Pero, Jorge, perdona. Eu non sei moito de ciencia, pero polo que dixeche ti, da nada, que foi o inicio, da nada non se pode crear nada. Eso témolo claro. Bien, pois se da nada non se pode crear nada, a única persoa ou o único ente ou algo que pode crear algo a partir da nada é algo parecido a un deus. Entendo que é así ou non? Y sobre todo, cando No, todo... no, conteste. Siguiendo eso, a Jorge, y sobre todo, cando todo é tan perfecto, ¿no? É dicir, dende o ser humano hasta o universo. É dicir, hai demasiada perfección para pensar que todo solo sexa fruto do azar. Bueno, as regras son as que son, non? De feito, hai xente que ten feito hipóteses sobre como terían sido outros universos que tamén poderían ser posibles, non? Pero esos son matices, pero a cuestión é a existencia en si mesma. O que di Roberto, ese feito é o que permite que moita xente pense nun Deus. Pero claro, a ciencia non demostra nada, a ciencia é o tangible. E a religión... Mentres que a ciencia non demostre, a xente vamos seguir creendo en algo. O día que a ciencia nos diga, no, isto foi así, diremos, amigo. Eso deixa de ser religión, porque, a ver, tiene un momento no que besas un espírito, se o ves é porque ese espírito reflicte luz. E se reflicte luz é que ten materia, entón ese espírito xa non é un espírito, é algo. Ou enerxía. A enerxía é unha capacidade de facer un traballo, é un Pero concepto ti que crees, está moi... Jorge, ti crees ou non? En que crees? Ti crees? Boa pregunta. No, ahora contesta, Porque efectivamente. eu dixeme antes ao doutor Viso que eu non sabía que a maioría dos científicos 97% dos premios premios Nobel Nobel de física, 97% son crentes. Eu coñezo 50 premios Nobel e moitos creen. A ver, Home, tampouco hai tantos premios Nobel de física. Entón, Hai tal de que crean dous a un 97%. Jorge, perdón aquí. Ahora, a xente que cree... Pablo, un segundinho. Espera, logo nos contestas. Logo contesta Jorge. Sí, logo contestas ya Roberto. O 100% dos monseñores de Ferrol creen. Pablo, mira, aquí Claro, hai outro punto de todo vista. un- Outro punto de vista no público, unha persoa feliz, podemos dicir, No camiño. no camiño. Non vou dicirte o nome porque vou non dicir mal. Di, pero di a primeira parte. Tensin Vale. perfectamente. Falas tibetano fluido. Sí, perfectamente, do Carballiño. Tites, querías dicir algo sobre isto que estás escoitando, porque verdade? eu teño tendencia a observar máis o que nos une, non que o que separa. Entón, cando Jorge fala de que a nada non pode dar lugar a nada, o sea, só pode dar lugar a nada, quero decir, non? Ese concepto, Tania antes falaba da percepción correcta da realidade. Eso é algo que no budismo tamén está na base, non, da creencia no budismo, porque por un lado está o camiño da compaixón, do amor, da generosidade, da bondade para ser feliz, e de feito hai unha máxima no budismo que di que se queres ser feliz, practica a compaixón. Se queres que os demais sexan felices, practica a compaixón. E aí, sobre eso poderías facer outro programa inteiro, non? Sí. Pero despois a outra vía do budismo é a sabiduría, a percepción correcta dos fenómenos. E precisamente ese comezo de todo, dende nada, é algo que para o budismo non é aceptable tampouco, non? Dende a lóxica, porque sí, as religións poden ser un sistema de crenzas, pero as crenzas poden ser o mellor o que chamamos fe ciega ou basadas na lóxica. O que diferencia precisamente, o que a min precisamente me fai sentir mentalmente cómoda no budismo é que está basado na lógica. E todo o que se poda refutar, o Buda baixa a cabeza e dache a razón. Entón, é para refutar. E o que di é que o mesmo que se lle pode atribuir o comezo do espazo-tempo do universo tal como concebimos, non? Ese Big Bang que a ciencia teoriza, non, con toda a argumentación, o budismo se pregunta, sí, xa hai 2600 anos, 2000 anos na Garjuna decía, claro, pero e antes deso que? Ningún fenómeno surde a existencia de xeito espontáneo. Todo precisa dunha causa. E a causa precisa dunha causa. En ese principio de causalidade, de causa e efecto, ten que haber un principio de correspondencia tamén. Calquera cousa non pode dar lugar a calquera cousa. Antes que foras funcionaria, non? Sí. Eso te axudou a coñecer a nada? A que eso, ser funcionaria axudoume. Jorge, unha resposta breve e logo responde ya Roberto que lle serve a cúas ali na silla. Aí teríamos que entrar na natureza do tempo. E o tempo nace no Big Bang.
cando trouxen a Stephen Hawking a Galicia, Sí. el, preguntaronlle na rolda de prensa, e dicían, e que hai detrás do tempo? El dicíame, non se pode ir máis abaixo do tempo, do mesmo xeito que non podes ir máis ao sur do polo sur. Eles entendes o Big Bang, o sea, o universo como algo pechado, e a Big Bang tamén é a orixe do tempo. Co cal, dende ese principio, a física non ten ese conflito. Depois, con respecto ao que dicías ti, se algo lóxico non pode ser fe, porque a fe non ten lógica. Entón, eso tamén son as dúas cousas que quería decir, non? Porque Vale, Respóndeme, e agora Roberto. respóndelle, porque Roberto preguntou No, no, ahora, cando dixo- si cando- creía ou non creía en algo, non? Cando Era a pregunta. dixo ahora Jorge que a fe non ten lógica, moveu a cabeza A ver, don Pois Fernando. Monseñor, porque, no, ahora que che conteste Monseñor, que lle está dando a cabeza. Claro, moveu a cabeza cando dixe que a conteste, fe non por tiña favor, lógica. Monseñor. O sea, la fe tiene una racionalidad, no es irracional y por tanto es lógica porque no nos pone... cuando decía alguien que cuando entramos en la iglesia Ya. no se nos pide quitarnos el sombrero, pero no la cabeza. Entonces, con la cabeza entramos también en la fe. Bueno, Y por hablabas de tanto hay una lógica en lo que creemos y una racionalidad en lo que creemos. falaba lógica como unha cadea de consecuencias unha detrás da outra, non? Pero, Roberto, ti imagínate... Cambiaste de tema ao Monseñor, Sí. tampouco No, lle pero, terminaste pero de Monseñor, contestar de todo. pero a Pero, Pero razón contéstalle. fortalece a fe ou afasta la fe? Yo creo Es decir, que cando razoamos. la razón y la fe nunca se deben de oponer, nunca se oponen, sino que son dos maneras de acceso a la realidad y también de acceso a Dios. Por favor, Jorge, mira, Mira. contestas a pregunta a Roberto Vilar. Mira, Roberto, esta pregunta, este programa chamase Como ser feliz. Sí. Pon aquí, ves, pon aquí, Como ser feliz. Sí, sí, sí. Sí. Está claro, ¿eh? Entón, a min encantaríame ser crente sen fisuras. Porque ti imagínate que te vas a Estados Unidos e te condenan a morte. A morrer na silla eléctrica. Vale? E de repente, cando te levan para chicharrarte, chega a famosa chamada do gobernador que te indulta. Ese día és feliz de carallo. A que sí? Vale, pero onde Pois queres a chegar? persoa que ten esa fe, como ten tua nai, que diste que ten tua nai, esa xente tivo ese indulto cando tivo esa fe. Esa xente, eu coñezo moita xente que é crente, como ti coñeces, esa xente vive feliz. A xente que cree, pero de verdade, noutra vida, esa xente non ten os agabios que eu teño, que xa me gustaría a min ser máis crente. Pero, Eso Jorge, pensaba eu tamén, Jorge, cando viña para este teatro, de que evidentemente o que cree é máis feliz porque ten outra arma.